Incidir tamén na acción política e social no rural, xa que será o terreo de xogo principal do futuro, e onde teremos os principais valores e recursos que farán posible ese futuro. Outra das consecuencias, ademais do cese da mundialización e a relocalización económica, será a re-ruralización, é un abandono progresivo, máis ou menos parcial das cidades e un retorno ao campo. Ainda que, lóxicamente, ainda que estea apostando porque traballemos máis no rural, os peores impactos, desde logo, vanse sufrir nas cidades, porque son moitísimo máis dependentes da enerxía barata. Deberemos formarnos e analizar o panorama que imos vivir para saber como incidir e aproveitalo para responder ao capitalismo nesta fase de agonía que vai vivir. Existen diferentes fontes de información de calidade en internet, no noso redor, e se non o facemos nós, por exemplo, a extrema dereita xa está a facer, estáse a informar e a preparar en diversos países. Existen referentes, por exemplo, dos fascistas británicos que levan moito tempo traballando nesta área, preparándose para aproveitar toda esta tensión social que vai xurdir. Os gobernos dos países poderosos tamén o saben, mas non o fan público. De feito, eu personalmente opino que están a preparar disimuladamente medidas de excepción, de recorte de liberdades, con outras excusas, pero que lles van permitir xestionar este colapso cando comece dunha maneira absolutamente autoritaria. Ben, desde a esquerda eu penso que temos un referente moi interesante para este proceso de formación do que vos falo, é Cuba, porque é o único país do mundo que ten vivido algo semellante no seu período especial cando quedaron sen o petróleo que lle fornecía a un prezo especial a Unión Soviética. O documental, existe un documental moi interesante en inglés que se chama Power of Community, How Cuba Survived Peak Oil, o poder da comunidade, como Cuba sobreviveu ao pico do petróleo. Hai que anticiparse tamén as maniobras previsibles do poder, a recuperación da mentira nuclear, vendernos os agrocombustibles como unha panacea, a busca desesperada de petróleos difíciles, por exemplo, as áreas bituminosas, o petróleo de aguas profundas, que xa vemos que están a ter un altísimo custo ecolóxico. As élites de hoxe, non o duvidemos, ainda que acabe esta fase do capitalismo ou o capitalismo en sí, tentarán ser as élites postindustriais ou postcapitalistas, se cadra os novos señores feudais. Algúns xa se están posicionando silenciosamente para, se me permitir esa expresión, flotar por riba da merda. Hai que criticar, por suposto, por absurdas neste contexto, as novas infraestructuras diarias, a promoción do automóvil, incluso eléctrico, a esa tolemia do AVE. É un argumento adicional que utilizaremos e que debemos aproveitar para lutar contra todo isto, un argumento contundente e irrefutable. Penso que, tal e como Marx e outros fundadores da esquerda moderna axudaron aos seus contemporáneos a comprender a situación de explotación que vivían, como chegaran a ela e como loitaren contra ela, é misión nosa agora explicar aos que máis van sufrir neste colapso sistémico as causas e as posibles saídas. É vital que loitemos contra o que denominan algúns sociólogos o cultural lag, o desfase cultural. É dicir, estamos falando de que temos que cambiar nunha verdadeira revolución a nivel histórico da nosa especie, pero a nosa especie ten moitas dificultades, sobre todo nun sistema tan complexo como o actual, para transformarse, para adaptarse a cosas que non está vivindo actualmente. É unha tara da nosa especie. Solamente nos podemos adaptar, somos moi flexibles, pero solamente a aquilo que temos diante dos ollos. Adaptarnos a algo que temos, incluso a 5 ou 10 anos vista, é moi custoso. Estamos lo vendo co problema do cambio climático. Entón, eu penso que é unha misión moi importante da esquerda contribuir a lutar contra ese desfase cultural, empezar a poñerse en marcha esa mudanza cultural, social, de valores. Debemos pensarnos a nós mesmos no futuro, a uns poucos anos vista, como organizacións de esquerda, como afrontarnos un progresivo, ou se cadra súpeto, caos social, desabastecementos de comida, paro masivo, economías e estados en bancarrota monetaria e enerxética, desintegración dos aparatos do Estado, conflito social, violencia, imposición de medidas de excepción, restricción de dereitos civis, guerras. Imos vivir, non o dubidedes, un contexto revolucionario que será moi tentador, como vos decía, para populistas, golpistas, chauvinistas, racistas. Vanse crear espazos de oportunidade moi intensos para sustituir un sistema colapsado. A cuestión é sustituílo por qué? Hai quen di que solamente un goberno autoritario pode gestionar unha sociedade da escaseza. A democracia, ou isto que temos agora, que chaman así,
É moi dubidoso que sobreviva ao petróleo. En resume, a miña mensaxe sería: preparémonos para o peor mentres axudamos a construir o mellor.